Jorge Duarte, concejal de Espazos Ciudadanos. ¿Qué tal, Jorge? Muy buen día. Hola, muy buen día. Independientemente de quen teña a paternidade inicial da idea, está Compostela aberta pensando en facerlle caso ás peticións de PSOE e de PP de paralizar e cambiar o proxecto de acceso a Intermodal? Bueno, a mí que realmente me da pena ver como certos políticos din cousas que non se asustan para nada a realidade nin a verdade. Cando un escoita falar a Sánchez Bugallo dicindo que van pasar máis de 800 autobuses, o primeiro que diríamos é, primeiro documentate, entérate de que estás falando e despois de saber de que estás falando, poderás dar opinións. Ese dato non é certo e, polo tanto, como non é certo, non hai nin por que valoralo, pero eu sí pediría que, cando se dan os datos ou cando se crea unha alarma na cidade dicindo que algo non vai funcionar, que polo menos non se minta. Unha curiosidade, se non son 800, cantos buses son? Pues son 300, como poden comprender, está perfectamente medido hora a hora, día a día, laborables e festivos, cal é o número de autobuses que entran. Na actualidade hai unha media de 550 autobuses diarios, dos cales aproximadamente tres a mitad, en días laborables podemos decir que sobre 300 irán pola Rúa do Hórreo, todos os buses que veñen das cercanías, os buses metropolitanos que ahora fan a súa parada na Rúa da Rosa, cambiarán a súa parada e será na Rúa do Hórreo, na parte superior da estación intermodal, no terceiro carril. Aí van ter acomodo durante días laborables 320 buses metropolitanos. Na parte inferior, entrando polo que é o Vial de Clara Campoamor, entrarán e sairán ao longo do todo día outros 300 buses. Dos cales, os que saen sempre regulados en horarios fixos, por exemplo, as 8, as 8 e cuarto, as 8 e media, as 8 e 45, as 9. E esas saídas fan que dos buses que salen con máximo 15 nunha hora se irán agrupados en 4 veces. Por lo tanto, a interrupción semafórica que terá o Vial de Clara Campoamor é aproximadamente unha media de cada 3-5 minutos, o sea, menos, o sea, o igual que en calquer outro semáforo da cidade. Por lo tanto, decir que vai haber paralizacións cada 45 segundos é dunha falta de rigor tan absoluto que a mí o que me dá pena é que xente como Bugallo meta a pata así. E, polo tanto, eu o que pido é que cando fagamos debates o fagamos con rigor. Cando alguén pide que se adíe un procedimento tan importante para a cidade como ese vial que responde ás necesidades, polo tanto, o que pedimos é un mínimo de rigor e seriedade. Con eses datos, por tanto, que vostede manexa, con esas saídas cada 3-5 minutos, non hai risco de que se poidan producir colapsos? Ben, e aí é cando me gustaría seguir incidindo en algo que é fundamental e que é triste que Bugallo non o recoñece. Nesa cidade, cando se fai o túnel do Hórreo, faise precisamente para absorber o tráfico que ven desde o sur e que ahora mismo está absorbendo o vial Clara Campoamor. A Rúa Santiago de Cuba, o vial SC21, que entra desde o Castiñeiriño ata o centro da cidade, fixose ese túnel para absorber ese tráfico. Mentre se facía o túnel, o vial de Clara Campoamor, que recordo que tiña un carril por cada dirección e unha banda de aparcamento, bueno, ampliouse provisionalmente a dous carriles, á espera de que entrase en funcionamento o túnel do Hórreo. O túnel do Hórreo sigue sin ter todo o tráfico que podería ter, pois porque a entrada polo Restollal e polo vial Clara Campoamor actualmente é máis rápido que ir polo túnel e porque non está precisamente tampouco ben sinalizado ese túnel. Pero que nos temos moi claro é que tanto o Restollal como Clara Campoamor son viais urbanos e que se fai 10 anos ou 15 anos se fixe unha infraestructura que custou millóns de euros, o lógico é poñela a funcionar debidamente. Para iso, levamos tempo con reunións con o Ministerio de Fomento para que cambien a sinalización e tamén a regulación de acceso ao túnel do Hórreo, de tal forma que o tráfico que ahora mismo está por Rúa Restollal e vía Clara Campoamor pase a ser absorbido polo túnel do Hórreo, que é para o que se diseñou e se construiu. Por lo tanto, ese alarmismo sobre o tráfico do vial de Clara Campoamor non responde para nada á realidade. Pero cal é a situación ou como teria que cambiar para que agora mesmo xa, ou dende cando o Fomento tome esas medidas para o cambio de sinalización, todo ese tráfico poida trasladarse xa cara ao túnel?
Bueno, pues realmente hay una cuestión muy sinxela, que cando o tráfico entra polo sur da cidade para ir, por exemplo, hacia o centro, hacia Fontiñas, poder sair do túnel e incorporarse á parte inferior da rotonda de Sar ou ir máis adiante. Por que a xente agora non o fai? Bueno, pues porque baixar polo resto ya, ir polo vía de Campoamor, é rápido, non hai ningún obstáculo. De feito, houve que poñer ralentización en Clara Campoamor porque os vehículos tiñan velocidades de 80 a 100 km por hora sin obstáculos. Entón, era máis rápido ou é máis rápido ir por Restollal e Clara Campoamor que ir polo túnel, que ademais ten unha regulación de 50 por hora. Bueno, realmente non é máis que facer que as cousas funcionen tal e como se diseñaron nese momento. O túnel píxose para absorber ese tráfico de entrada sin pasar pola rotonda de Galureixa, nin pasar polo vial de Clara Campoamor, que xa naquel momento non se diseñaba como un vial periférico de absorción de tráfico, sino que se diseñaba como un vial máis calmado que ten que ser o que nos sirva para comunicar a cidade con o espacio verde máis importante que ten a cidade, que é Brañas de Sar. Concelleiro, supoño que estará vostede moi convencido deste proxecto, digo, porque como súmanse voces, agora dende o PP, dende o PSOE, advertindo do que aí pode pasar, como acerte, baño recordar, moito. A que máis gracia me fai precisamente a del barco, porque o proxecto de intermodal ven acompañado dun proxecto urbanístico que define como é ese ámbito. Ese proxecto urbanístico marca un viario de un carril por dirección, e un proxecto que fixo IDON, a empresa que fixo o proxecto de estación de autobuses, e define a mesma solución que nos levamos. Por lo tanto, o que fai o planeamento urbanístico feito por IDON no ano 2016 para facer a estación de autobuses é o mismo que o proxecto que nos levamos. Por que? Porque entendemos que a prioridade para chegar a estación de autobuses é poder chegar andando, que é o número de persoas que máis utilizan tanto a estación de autobuses como a estación de ferrocarril, por lo tanto, a estación intermodal nesta cidade chegase andando mayoritariamente. Por lo tanto, eso que se prioriza, a comunicación peonil. Ademais de eso, priorízase, como ten que ser, pois a frecuencia dos autobuses e faise así a semaforización para que realmente podan ter esa prioridade dos buses. A partir de aí, o tráfico de vehículos ten que desviarse polo túnel do Orreo, que para eso se fixo fai 15 anos para precisamente coller ese tráfico de circunvalación que hoxe en día utiliza Restollal e Clara Campoamor e derivarlo por túnel do Orreo. Por lo tanto, todas esas cosas están estudiadas, están claras. Eu, que en este momento de campaña electoral volvamos a incidir, a facer ruido, cando están todos os números feitos, del número de autobuses, e que alguén veña a dar datos tan pouco serios e sensatos como 800 autobuses, cando a media diaria é de 547, e de esos a mitad van pola parte superior, que é o tráfico metropolitano, e a parte pola inferior, pues a mí o que me produce tristura realmente ver como a xente, para sacar un titular, minte e utiliza os datos unha forma totalmente falsa. Jorge Duarte, graciñas por estar hoxe conosco, moi por hoxe, Santiago. Moitas gracias a vos, unha aperta.